A receita é todo un clásico e o seu éxito é indiscutible. Os callos gustan a pequenos e maiores e iso sábeno moi ben en Poio. A localidade acolle o vindeiro domingo a súa xa tradicional Festa dos Callos, que este ano celebra a súa 12ª edición. Desta volta, a organización, que corre a cargo da Asociación de Veciños Boureante, agarda recibir a máis público e por iso incrementa a cantidade de racións que van preparar. Contan con repartir 2000 pratos. O ano pasado acadamos as 1.700 racións de callos e este ano queremos conseguir vender unhas 2.000 racións, máis ou menos. O equipo de 25 persoas que vai preparar este manxar terá que facerlle fronte á preparación de 250 kilos de garabanzos. En canto ao miolo dos callos, atendan os datos. Entre 600 e 700 kilos de carne, máis ou menos, e a carne, panceta, vientre, chourizo, pata de ternera, non? Sí, vale. Pezuño de porco e touciño. Ademais dos callos, a festa tamén ofrecerá polvo, empanada e mesmo doces. Todo isto acompañado polo ritmo das gaitas que vai amenizar o xantar. Dende o Concello de Poio, que colabora no evento, celebran que esta cita sexa xa unha das imprescindibles no calendario festeiro da localidade. Setembro é un mes de despedidas, das vacacións, das festas gastronómicas típicas do verán, pero non podemos estar tristes no noso Concello porque a verdade é que, aínda que a volta á rutina, a volta ao cole, setembro, é un mes que nos recorda ese tipo de cousas. No Concello de Poio sempre temos unha alternativa de lecer e este fin de semana que se aproxima o día 9, festa gastronómica, festa dos callos e xa para empezar a facer corpo para o que é o outono e o inverno, un plato de cuchara. Cada ración de callos abondosa como esta terá un prezo de 6 euros.